sei se o do atril vai facer falta. No, Atril nada, pois xa vai micro de man. Non hai tres sillas solo aí. Ah, vale, vale. Non, pois daquela burra non está nada.
Este
Sì, posso fare foto, sì. Catro van a ser os alcaldes cos que o proxecto Rutas de Historia por primeira vez realice un proxecto bastante interesante que sexan os alcaldes ou regidores de Galicia os que mostren a historia dos seus concellos. O proxecto Rutas de Historia que nace da web Historia de Galicia é un proxecto que ten por objetivo dar a coñecer a historia do patrimonio de Galicia. Naceu no 2017, naceu tamén coa colaboración de numerosas entidades de apoio ao patrimonio, Patrimonio Galego, Mariña Patrimonio, Asociación de Defensa do Pasatempo, Rosín Roxal, aquí en Santiago a Rula. Son colectivos todos eles dedicados á defensa do patrimonio e cos que Rutas de Historia acordou realizar roteiros guiados por destacados divulgadores. Hai 2 anos tamén decidimos impulsar tamén outra vía de colaboración cultural con escritores e creamos rutas literarias basadas en novelas históricas. Entonces, escritores como Marcos Calveiro, como Anxo Angueira, como Manuel Gago, como Carmen Varela, Iván de Futo, nos fueron guiando tamén por determinadas localidades nas que eran protagonistas esas localidades e as historias asociadas a elas de relatos históricos.
xefes da política municipal se impliquen sobre todo na protección e na posta de valor da historia do patrimonio, porque ao final tamén un valor económico que se lle dá aos concellos. Bueno, eu agora vou deixar a palabra aos tres protagonistas que temos aquí para que se sabemos un poquinho que digan que sorpresas nos tienen preparadas, non todas, porque así que se apunten os que queran, que se apunten e veñan aos roteiros, pero un poquinho que nos referen un poquinho cales son os objetivos deste programa cando acudamos aos concellos. Por certo, as visitas son o día o primeira roteiro en Outes, o día 1 de abril, o segundo o 15 de abril en Mezquita, depois temos o 29 de abril en
a vez que tamén lle trasladamos os parabéns pola mesa, porque sempre que creamos ou asistimos á creación ou á implementación de instrumentos como este, que van a seguir contribuindo a coñecer. E cando coñecemos unha cousa, pomos en valor. E cando a pomos en valor, empeza a sensibilidade pola protección. Como é o noso patrimonio, sobre todo aqueles lugares ou aquelas vilas donde o noso patrimonio histórico e a nosa gran xoia e o noso gran legado, que obviamente as administracións temos o enorme deber de cuidar e de proteger, pois sempre se implementan instrumentos como estes, pois obviamente estamos de enhorabuena a todos. Porque o patrimonio, máis alá de que o vivamos ou disfrutemos aqueles que vivimos no lugar onde o temos, obviamente pois é algo universal que pertence ao coñecemento de todos e de todas. Bueno, Tui é innegable que é unha das grandes vilas históricas de Galicia, foi a capital dun dos sete reinos de Galicia, que atesoura un enorme patrimonio histórico, material como tamén inmaterial. E cando falo de material non podemos olvidar que a realidade de Tui hai que entenderla desde o punto de vista de que Tui ocupa un lugar central e primordial no que son o ámbito de cooperación de relacións transfronteirizas entre Galicia e Portugal. Históricamente foi, sigue a ser, o lugar de máis tránsito fronteirizo na península e obviamente cada vez máis se están consolidando pois as relacións inicialmente sociais, culturais e xa nestes momentos pois se avanza na consolidación no crecemento das relacións dende o punto de vista do tráfico mercantil, empresarial e comercial, como vida obviamente pois transfronteiriza. E iso é verdade dos elementos que obviamente nos singulariza e nos pon en valor. Esa estreita relación con Portugal, que ademais é da casuística, unha das poucas fronteiras totalmente urbanas que temos incluso na propia Europa occidental. Eso implica que históricamente sempre foi, siga a ser que a relación que temos tanto Tui como Valença é unha relación diaria, unha relación constante, donde vivimos indistintamente a un e outro lugar do río Miño, e iso obviamente nos dá unha especial singularidade. O patrimonio histórico de Tui, o decía antes, é unha das grandes xollas do patrimonio tamén cultural de Galicia. Entón, o casco histórico de Tui é o segundo casco histórico máis extenso de Galicia. É unha das, creo que xunto con Mendroñero, das non cidades que temos catedral, unha famosísima catedral latino-románica, como decía, ao entrar nesta sala de prensa, que vamos a xusto unha imaxe detrás do claustro medieval desa catedral, que é o único claustro medieval que se conserva en Galicia. Todo o ámbito do patrimonio histórico de Tui está nestes momentos. Temos postas en marcha unha serie de rotellos de coñecemento do mesmo, singularizados por aqueles elementos que ao longo da historia foron definindo ese patrimonio histórico. Un dos elementos que nos define como cidade e que obviamente ao longo dos séculos tamén marcou moito a personalidade de Tui e o seu patrimonio, e que nestes momentos estamos asistindo a momentos moi dulce e de alza, o tema do Camiño de Santiago. Tui é o segundo lugar de saída de peregrinación a Compostela, do Camiño portugués é o primeiro. Estamos en torno a 100.000 peregrinos que anualmente transitan polas nosas rúas, unha cifra obviamente importante. É certo que o Camiño de Santiago tampouco podemos ver desde o punto de vista de cifras récord de peregrinos, porque hai outros componentes que obviamente tamén podemos ter en conta, sobre todo cara á sostibilidade, pero é unha das cuestións que obviamente nos identifican e, por lo tanto, estas rutas que vamos a facer en Tui, unha gran parte dela ocupará ese camiño tradicional a Santiago, que obviamente vai pasando por aqueles lugares que de alguna forma ao longo da historia tamén xogaron un papel predominante na evolución urbana histórica do noso concello. Outro dos elementos que
que tamén nos define moito históricamente é o noso legado xudaico. Hai 4 anos entrábamos na rede de xudarías de España, temos vestixios xudaicos incluso únicos no mundo, como poden ser os anelitos originais, que se conservan nestes momentos no Museo Catedralicio. E despois tamén Tui ten un extenso patrimonio material, tamén o ten do punto de vista medioambiental, porque o noso patrimonio histórico está bañado por trasfondo medioambiental como o río Miño, e a través do río Miño tamén conectamos o noso patrimonio histórico con o noso patrimonio natural. Tui ten un recurso natural como o Monte Aloia, que é o parque natural máis antigo de Galicia, non o máis extenso, pero sí o máis antigo, e nestes momentos temos unha ruta que conecta o noso patrimonio histórico con esa xoia natural, que se fai a través da ruta dos Miños de Ripes, que é tamén un proxecto de recuperación etnográfica feito ademais polos veciños e polas veciñas da parroquia de Arganduci de Pazos de Reis, que é un exemplo de como se pode traballar para recuperar o noso, neste caso, o noso patrimonio etnográfico. E obviamente, como tamén se comentou aquí, xunto esta riqueza patrimonial, xunto esta riqueza cultural, e material, e tamén do punto de vista inmaterial, obviamente despois hai outros elementos que de alguma forma tamén nos singularizan, nos ponen moito en valor como a nosa gastronomía. Estamos nunha zona que tamén do punto de vista gastronómico e tamén do punto de vista da agricultura e da producción de vino, que é realmente espectacular. E, por lo tanto, todo ese compendio fala do Concello de Tui. E eu sempre, cando falo do Concello de Tui, falo do territorio que é fronterizo, porque para nós non é moi difícil desligar a nosa relación a Portugal. E, por lo tanto, fan algo que, na verdade, é un lugar realmente único, que merece a pena coñecer, porque tamén nos decatamos de que ten responsabilidades de goberno de Tui unha gran descoñecida para os propios galegos, incluso para os nosos propios veciños de Vigo. Posiblemente porque ese efecto transfronterizo, o Oce ten un componente importante de mobilidade e a xente de Galicia, cando se desplaza hacia a fronteira, obviamente, por instinto nos desplazamos a Portugal, porque nos gusta coñecer. E aí, sí que se queda Tui con unha situación de que é moi visitada por peregrinos, é moi visitada por turistas de fora, pero eu teño a percepción, con a convicción, que somos uns grandes descoñecidos para os galegos e para moita xente incluso da provincia de cerca. Por tanto, eu creo que iniciativas como estas sí que son necesarias porque poden contribuir, como non, pois tamén a mellorar o coñecemento do noso medio e do noso entorno. Por nada máis, reiterar unha vez máis a miña satisfacción por ser convidado a este acto e como non trasladar tamén a gratitude da miña institución que teño que representar pola creación deste instrumento do Centro de Latino. Gracias. Pois nada, gracias aos tres. Simplemente comentaros, como non está Rafa, alcalde da Mezquita, alientaros tamén que a Mezquita ten un patrimonio espectacular, increíble. Como dicía ahora Enrique Caballero, tamén hai paso de peregrinos, por ali vai a pasa a Vía da Prata, un dos tramos, precisamente un dos tramos que percorreremos con él, e ademais paso de Aveeiros, unha terra de Aveeiros e terra de fronteiras. E ademais é unha
entrar e quen queira participar en cada un deles se entrará nunha plataforma e se registrará para que nos quede constancia de que o nome e apelidos esa persona vai ir a ese roteiro. Hai un límite de prazas, son 50 prazas, vale? Por cuestión de logística, por cuestión de seguros, isto claro, tamén certas, e por eso, digamos, o custe da actividade son 5 euros, sabedes que 5 euros porque
diga, pero efectivamente, fan efectivos. É un dos curas, xunto co de Marín, do Corpiño, que está autorizado por Vaticano a facer iso. Nada, simplemente comentarte, mira, justamente fixemos outro roteiro en colaboración co Concello de Vilarín de Conso, que convidounos tamén a alcaldesa, fai 15 días ou 3 semanas antes do Entroido, e estuvemos ali cos fumións. O sea, foi unha experiencia espectacular, porque particularmente coñezo ese Entroido, non coñecía vilos cos veciños, como os veciños se vestían, nun concello da alta montaña do Orense, que queda moi pouco nese concello, e estar aí todos nunha sala de veciños participando, un montón de xente que viñamos de distintas partes de Galicia, celebrando e vivindo ese entroido. Foi a verdade moi bonito. O sea, e isto fai, xa te digo, menos dun mes que estivemos ali. E si, o tema da etnografía e a antropoloxía é moi presente. De feito, precisamente no de Vilarín, no da Mezquita vai estar, a parte de Rafa vai estar Miguel Osada, que é un gran coñecedor da antropoloxía e da etnografía da zona, unha das sociedades antropolóxicas galega, é dicir. Entón, sempre está moi presente o tema da antropoloxía e da etnografía. Entón, é algo que tenemos en conta. E falaremos no roteiro, falaremos algo deste tema. Pois nada, non sei se queres comentar algo máis. No, David, bueno, sí, vou dicir a mí, realmente, dentro desa recuperación do que é prehistoria, está máis nada, está desconocido, dentro do material se está previsto recuperar aqueles sitios que antes do cristianismo, incluso que antes dos romanos, por suposto, foron importantes, que os que eran memorias que se chaman as covas dos módulos. Módulos non eran módulos árabes de África ou de Irán, o que se chamaban probablemente na Edad Media, aqueles dioses ou deusas que quedaron, además estaban no subterráneo, como os dicir, como os demonios, todos estaban no subterráneo. Que foron incluso lugares de peregrinación. Peregrinación de Santiago foron a continuación, como sabemos, diversas antiguas peregrinacións. Acabas de descubrir os historiadores, acabamos de descubrir que no monte que hai ali en Cangas, pois era un lugar de peregrinación de Galicia, moi importante, antes de chegar aos romanos. E tamén en Muxía, a Pedra de Valar e todo iso, que é unha forma moderna, é dicir, o cristianismo que fixo foi reinterpretar bellas religións ou perseguidas. Entón, como Muxía foi Rosalía e a todos os galeristas de nós, non, o certo é que os que querían ir. Bueno, pero que se abarca iso. E outra cousa era se, falando de historia, será se non se proyecto abarca tamén a historia do Concello de carácter xeral, ou a recuperación do patrimonio. No, en xeral é o Concello, a historia do Concello. Por exemplo, aquí temos todas as representacións, eu falando claro, digamos, de recuperación de espacios simbólicos, Paco Bebosal ten un castro espectacular en Castro do Rei, e ese castro, agora con museo espectacular, que supongo que se vamos a pasar por él, non? Sí, un museo arqueológico, sí. Ou, Si me permites explicar no caso de Castro do Rei, unha parte da explicación que queremos dar aos visitantes das relativamente sobre o que pregunta, sobre o culto anterior ao cristianismo. No caso noso, pois, non están á vista, si pretendemos explicar unhas antiguas sepulturas de orixe paleocristiano ou anteriores ao cristianismo que se atoparon e certos lugares onde se cree que foron templos reconvertidos ao cristianismo. Por tanto, sí que unha explicación que queremos dar a esa parte. Non vai ser
culpa dese ataque vikingo. E de aí, antes, ten un monte Almoine que é unha fortaleza inmensa de casi 9 hectáreas, que non se sabe moi ben ahora que se están recuperando esas fortalezas, que non se sabe moi ben de que época se son prerromanas, si son da época sueva ou da época final da época romana, cando veían os suevos. O sea, hai auténtico, e hai efectivamente, de todo iso salen os mouros e as mouras, e de aí, cando falamos de mouros e mouras, efectivamente é porque aí hai, ou como dicen no abuelo, os hombres pequenos. Non sabían, pero sabían que aí iso é fascinante, porque nos está falando de que a xente do rural galego e do non rural sabía que aí viviu xente, pero era xente diferente, claro, non sabían que era xente fai 2000 ou 3000 anos ou 5000. Entón, como non coñecían, pero aí, durante miles de anos se foi pasando entre pais, de pais a fillos e de fillos a netos, que aí houbera algo, que aí vivía xente, pero eran diferentes. Por eso, os mouros, xente pequena, que en Irlanda pues son, claro, dicir, a tradición, pero son moi interesante. A verdade é que incluso en montes, como Castelo Grande, Castelo Pequeno, a verdade é que en calquera destes concellos que imos a pasar hai unha evolución de miles e miles de anos. Falaremos dela, pues, probablemente, pero non é que nos falaremos non será unha viaxe cronolóxica, empezamos desde a época desde a prehistoria e acabamos na actual moderna, non, iremos combinando aquí de todo. Sí. No caso de Tui, a intención tamén é non para as visitas de roteiros ou os historiadores, os personalidades como Suso Vila, que é un grandísimo investigador e coñecedor da nosa realidade histórica, o García, e que obviamente nos irán ilustrando claro, eso nas raíces históricas de estos propios cursos que vamos a presentar. Sí, nada, quería sobre todo felicitarte, Suso, por levar a cabo esta iniciativa, porque é unha iniciativa moi fermosa e sobre todo porque ten varios condicionantes moi positivos, o meu modesto modo de ver. Primeiro, porque reúnes a alcaldes do país, non me importa de que
fue a primeira vez e que non sei se alguna vez fixo algo semelhante digamos, de focar alcaldes e que sean os propios alcaldes, vengo a decir tamén Enrique, axudados ou con xente que sean técnicos municipais, historiadores locais, que tamén estarán, e que sean que mostren a xente aos seus concellos, a historia dos concellos, que ao final é poñer en valor e o valor económico, porque tú levas a xente a esos concellos. Non sei, a Mezquita que vai a Mezquita, por exemplo, de Santiago, non é un caso. E se igual, pues, algunas visitas que fomos con 40, 50 personas, claro. Un concello como a Mezquita, 50 personas, é importante. O sea, pero tamén é importante a outros que está aquí ao lado de Santiago, que non coñece a Cantilla de Ribeira, o Castro, que van a ver o Mirador, e incluso non coñece un dos castros máis importantes, sin desmerecer, por exemplo, a Santander, que é espectacular, e está un gran desconocido, pero al lado do Castro é un montón de patrimonio. O sea, bueno, non quero adiantar, pero un dos inventores do Mauser, que quedou aí, pero non nos va, se non fusil, parecido, es un papo nos va contando, entón, tú e coa súa historia sonía que espectacular, e ten un dos, bueno, o máis importante dos amenitos colecciones antes do mundo, claro, son estas cousas que digo, temos un patrimonio brutal e por eso a mí é interesante meter os alcaldes nesto e decirles, bueno, que máis, o sea, que máis dá a orientación política? O importante é que todos traballemos por o mismo, vale, eso sí é fundamental. Bueno, ¿Y este proyecto se presentó solamente a estos 4 alcaldes, concellos? sí, eu solo reducín a, e, bueno, más ou menos a casi todos os coñecía, a Paco non, pero me falaron moi ben dele, pero eu o que quixen eran son 4 concellos de 4 provincias diferentes e de 4 partidos diferentes, por así decir, digamos, quixen que fora así e con xente que eu sei que ten unha sensibilidade especial por o patrimonio. Entón, me enfoquei sobre esos 4. Non quero dicir que máis adiante vayamos a máis, aí a idea é facer máis. A mí me parece que esta iniciativa é moi interesante e entón non hai que ter esos a priori e deberías propoñerlos a máis. Isto é o primeiro paso. Vos pensar que despois desta nós temos unha seira de 8 roteiros que empezan o 20 de maio, que son os habituais que facemos, e o 20 de maio que en Vigo, con Marcos Carlos, escritor con Marcos Carlos, relacionado co Vigo, o resurgimento galeguista de Vigo durante o franquismo, ¿no? Asociado a do homenaxeado este ano nas letras galegas, ¿no? Paco de Río. E a partir de aí tenemos outro na Coruña, outro en Santiago, nos iremos a Santeixa de Queixa, vamos a estar tamén en Ribaltesil, vamos a estar en na Porra do Rollón, o sea, hai outros 8 roteiros máis que empezarán despois deste. Pero a idea de que o propoñas aos concellos me parece moi interesante. Porque a veces non teñen esa iniciativa, entonces o mellor se lla presentan, posicionar. Sí, lo que fixen, tuve bastante boa acollida, entón, que ademais os 4 iniciales deberían ser. sí, a verdade, isto ten que crecer. O que pasa é que eu soy xornalista, sobre vos, e moi de xornalismo, e isto para mí é un placer, eu disfruto facendo isto, porque me encanta a historia. Entón, claro, tamén tengo o seu traballo, entón, a veces, como está tamén limitado, ¿no? Pero a idea é que eles sean os 4 pioneiros e que isto siga, continue. Así que, de eso estamos. Bueno, pues nada, vamos a dar por finalizado, que Manuel ten que marchar, o resto, cuidados, actividades con café.